Ás veces hai que saber parar. Despois de tanto, chegou o momento. Dímolo todo. Pero esa final deixounos vacíos. Sen ganas. Sen ilusión. Os desfases, as adicións, os malos hábitos. Xa non tiñamos xogadores. Por ter, non tiñamos nin presidente, que marchou exiliada por corrupción arbitral. Vivíamos por e para os vicios. Convertímonos nun equipo perdedor. E ninguén quere xogar en equipos perdedores. Así que tomamos unha decisión. Pechamos a nosa historia. Acabouse. Ou iso pensábamos. Porque hai historias que non queren rematar. Non se pode apagar o que latexa en tantos corazóns. Non facía falta mirar moi lonxe para ver que Batallines nunca ia marchar. Bandeiras colgadas nos balcóns, cartéis nas paredes, camisolas nos dogmáticos, maiores coa nosa equipación, nenos celebrando como os seus ídolos. Sen decatarnos, o mundo falábanos. En cada burato, unha voz. En cada recuncho, unha lembranza. En cada mirada, un recordatorio de quenes éramos. A xente negábase a esquecer, e nós comezamos a cuestionarnos. Realmente podíamos esquecer o noso? Aí entendímolo todo. Isto non remata cando decidimos, senón cando deixamos de sentir. Batallines non era só un equipo, era unha etapa a que sempre voltaríamos. E un sentimento así non pode rematar. O destino reuniunos sin avisar. Falamos de derrotas, de desilusións, dos vicios que nos derrumbaron. 4 xogadores quebrados en pranto, cun mesmo pensamento, todos convencidos de que era o final. Demasiada fama, demasiadas cámaras. Sabíamos que o fin estaba cada vez máis cerca, pero como lle escoitei unha vez a un druida, se non queres caldo, 7 tazas. E cando estábamos a piques de marchar, caíu do ceo a dolorosa, a tóxica. O apóstolo tiña un último plan. Todo o que vivimos xuntos non se podía pagar con diñeiro, pero sí un derradeiro baile. Unha última tempada, primeira división, a nosa despedida.